Os dous equipos máis en forma da categoría, non é o Compostela, é o Bergantiños. Un deles. Non tiñamos dúbidas. 1-0 que marca é Álex Pérez. O Bergantiños que leva 10 xornadas sen perder e que suma 3 vitorias seguidas. Agora mesmo era o momento de que viñera o presidente aquel do Cádiz que ampliara a Liga. A Liga, ¿no? Unha xornadinha, sí. A ver que pasaba. Aquí pitou o árbitro libre indirecto. Trabucouse Christopher o coller a pelota e fíxate se lle custou caro o libre indirecto a Bergantiños. O que marca é Mon. Era un partido importantísimo pro Compostela. E se perdía, quedaba aí un pouco descolgado desa pelexa por estar entre os 4 primeiros. E nos últimos minutos, 2-1 para Rodri e o 3-1 marcado por Iago. A ver se aínda quedan xornadas para que o Bergantiños, se non se mete entre os 4 primeiros, polo menos para que pelexe. Todo é posible. De feito, a vindeira xornada enfrontase os dous equipos que están por diante do Bergantiños, que son o Compostela e o Silva, partido que veremos o domingo mediodía aquí na TV2. Domingo ás 12.